Neste momento está curtado o tráfico na entrada a Ferrol polo Puente das Pías. Ponte das Pías. Claro, porque un barco de Astano debeuse desamarrar e deuse contra o puente. Non se sabe exactamente os desperfectos que hai. Por un temporal tamén. Esas eran as primeiras chamadas que recibía a Radio Galega hai 28 anos alertando de que un buque de prospección petrolífera se soltara dos seus amarres e fora directamente contra a Ponte das Pías en Ferrol. Levou por diante parte da infraestrutura. Coa luz do día e dende o aire constatábanse as dimensións do sinistro. Foi un 13 de xaneiro de 1998, un forte temporal de vento azoutaba Galicia. Preto da 1:30 da mañá, o Discover Enterprise, unha das maiores plataformas de prospección petrolífera que se estaba a construir en Astano, rompía os amarres. Empezou a romper un través dos máis fortes, dos que tiña que aguantar realmente o barco, pois foi cando encadea, se desencadenou eso, había un remolcador tratando de empurrar ali para que non se separase o barco do peirao, pero foi imposible. O buque de 254 metros de eslora quedou a valga ata que bateu contra a Ponte das Pías. Coa noite que non se ve moito, pero parece que algo se resinteu a ponte. Eran os primeiros testemunhos recollidos pola Radio Galega, os primeiros en facerse eco da noticia xunto coa Televisión de Galicia. O barco parece unha continuación da ponte. A ponte está totalmente cortada. Non houbo feridos, pero o sinistro cortou a principal vía de comunicación de Ferrol durante 2 meses, obrigando os condutores a dar un rodeo de máis de 14 kilómetros. Tamén afectou o suministro de auga en varios concellos. Por outro lado, estamos sin suministro de agua, fallan tamén bastantes teléfonos, é dicir que hai un problema realmente bastante grave, non? Tras horas de traballo e baixo atenta ollada de numerosos veciños, 7 remolcadores conseguían liberar e devolver ao peirao o Discover Enterprise, que apenas sofriu danos, un accidente que deu a volta ao mundo e que marcou a historia desta comarca galega.